teus libros. Me encanta como foi a historia do lápiz de Rosalía. E que che gustou máis? A portada. Ah, Que lle queres dicir a Antón Cortizas do seu libro? Si se podería facer unha segunda parte do Merlo de Ferro. E ti, Rocío? Que por que escolliches un merlo e non outro páxaro? Ola, Antón, somos os alumnos e alumnas de sexto e viñemos a falar do teu libro, Zonetos. Eu son Uxía. Eu son Ana María. Eu son Noa. Eu son Diego. Agora veñen as preguntas. Por que no libro de sonetos solo fala de animais? Que te impiraches a facer o libro? Cal é o teu animal favorito do libro Zonetos? Se vas facer outro libro máis, poderíanos contar un pouco do seguinte libro que vas a publicar, por favor? O meu animal favorito é a balea. O meu animal favorito é o ratón. O meu poema favorito foi o soneto monosílabo da Ras. E o meu zoneto favorito foi o touro. moi ben. Grazas. Grazas. Gustaronnos moito as ilustracións. Chao. Chao, Antón. A rosa rusa morre de risa. Notas de amor. Toma o teu té, Timoteo. O mar está cheo de estrelas. Non me gusta escribir parvadas. Antón Cortizas, que leíste? Un cuento. Sí, e que le quieres contar a Antón Cortizas? A ver. Que diga dando cotizas. ¿Sí? ¿Y qué te gustó el cuento? ¿Qué fue lo que más te gustó? ¿Te acuerdas? O algún que se acorde, que lle gustou moito? Do conto? Ou dos contos que leiches desmais, non? Cantos leiches? Muchos. Dos. Dos? E quen se acorda de algún? Pues uno que sopla en el agujerito. Ah, e que pasaba? Pues que soplabas y en el libro salía volvoretas, círculos. Que suerte, que ben. E que máis pasaba aí? A ver. Que salió un elefante volando. Un que? Un elefante volando. Un elefante. Buah. Volando. Volando. Hola, soy Lara, de tercero, y estos son Mateo y Valentín. E leímos o libro de lápiz de Rosalía. Gustoume moito a idea de ter un lápiz que escribe o que quere. Eu tamén quería ter un. Non gustoume a idea de que se fora acabando o mino. Eu sou Sara, esta miña amiga Emma, e somos de segundo e leímos o libro de Vai a Tropa. A mí me gustou moito a páxina da poesía de o País das Merendas, porque a mí me gusta moito a comida, entón esa páxina me gustou moito. Tú utilizas algún método de escritura como o de Aneveira? Porque hai que guardalo sin lerlo durante un tempo e logo volver a ler a ver se queda ben, e senón cambiar as cousas. E por que le dedicastes o libro ao teu pai e non a outra persona? Eu quería saber canto tempo tardaches en facer o teu libro do Merlo de Ferro. Cando vai a lúa, de noite choverán rosquillas. O lápiz de Rosalía. Rosalía ten un lápiz que escribe co lle peta. Toneladas de grosura. Ilusión no seu estoxo. Zapatos especiais para nenas de 6 anos. As rosalías e as bolboretas da súa boca. Sacaría a lingua e sería como chuchar un caramelo de limón. Nos leímos o Merlo de Ferro e nos gustou moito. Só que quedamos coa intriga de saber que eran esas voces que saían da bigornia. Fixemos un traballo para saber de onde viñan as voces e despois ler o libro para saber a resposta. E buscamos información sobre que tiñan que ver os ferreiros con Pontevedra e encontramos a Praza de Ferrería, onde antigamente traballaban os ferreiros. Moi ben. Queredes facerlle alguna pregunta, Antón?
Hai canto escribes libros? Alguna máis? Cal é o teu lugar favorito para escribir? Cal é o teu autor favorito? Cal é o teu libro favorito? Moi ben. Alguna cosa máis? Pois, Adiós. Chao. grazas. Grazas. E esa idea de ter un lápiz que escribe o que quere, que vos parece? Bueno, no muy bien. No. Porque si no, es que la profe se puso como un chamizo. Sí, pusose moi enfadada, verdad? Sí, se puso roja hasta el cabello. É verdad, é verdad. Que a profe xa tenía o pelo rojo e se volveu roja como un tomate. Porque ela intentou escribir o que dixo, escribiu. Non me gusta escribir cousas parvadas. Cuando ven da escola traes dentro da sacola unha canción para dar. Outro día ben contente encontrei eu no xardín. Dixe mai tía veña para aquí aprender a lenga que comeza así. Dixe mai tía veña para aquí aprender a lenga que comeza así. Tum tum piscatunga ta piscatunga laribe piscatunga kinga. Oe beri be piscatunga laribe piscatunga ta. Tum tum piscatunga ta piscatunga laribe piscatunga kinga. Oe beri be piscatunga laribe piscatunga ta. E a partir dese día na en casa sempre festa. Todos cantan, todos ríen de sonrisa de anuca lenga do xanduca. Todos cantan, todos ríen de sonrisa de anuca lenga do xanduca. Tum tum piscatunga ta piscatunga laribe piscatunga kinga. Oe beri be piscatunga laribe piscatunga ta.